Agosto vai chegando á súa fin e aquí queren celebralo como merece, por todo alto. Hoxe, a festa da empanada en Chantada. Chantada ten a ledicia que hai que ter nunhas datas como estas moi especial para toda a vila e para todas as xentes. A vila de Chantada hoxe está casi seguro que baleira, porque todo o mundo está montando para empezar a comer. Posiblemente tiña que haber máis, pero bueno, as inclemencias meteorolóxicas é o que teñen, pero a pesar diso estou asombrado da cantidade de xente que hai co tempo que temos. Faládenos un pouquiño do menú que tedes hoxe. Un pouquiño de pulpo, empanada, como sempre, que isto é, a empanada é típico. Se non probamos a empanada hoxe, isto non é a festa da empanada. Sodes familia, sodes amigos, reunidesvos sempre. Amigos, somos todos amigos. E xa vides aquí por costume, por tradición. Sí, por tradición xa vimos aquí, levamos moitos anos vindo. A intención pasalo o mellor posible, non? Pasalo ben, disfrutar e, bueno, conocer tamén un pouco a festa que nunca viñemos. Entendemos que é moi importante que a xente disfrute, que teña unha programación para pequenos, para maiores. Pensamos un pouco en todas as idades, tanto infantil como familiar, como personas xa de unha idade. É moi importante, ademais, hai moita tarde por diante, pasalo ben, pero termar un pouquiño, non? No termar a primeira hora, que a última hora xa non se terma nada. Aquí o que se ven é a pasalo ben e a disfrutar entre amigos. Que importante ver que a xente se sigue xuntando, que ledicia ver que a xente quere celebrar. Esta é unha festa emblemática, para min os millor días das festas do Carmen de Chantada, non? Porque aquí xuntámonos todos os amigos, todos os veciños. Cal dirías que é o obxectivo principal doxe? Pasalo ben, disfrutar da amizade, da xente, do pobo, xente que botamos a mellor un ano sin vernos e coincidimos nesta festa. Bueno, festa da empanada tamén é moi importante o valor gastronómico desta festa. Indudablemente, isto non ten fecha. Isto será a 300, a 400, non se sabe porque non sabemos cando se comenzou, pero as empanadas de Chantada teñen fama internacional. É un día que podes comer un pouco máis da conta porque despois podelo digerir bailando toda a tarde por aí coas charangas e cos gaiteiros. Estamos falando dunha festa con moita tradición que é moi importante preservala. Sería impensable pensar nunhas festas patronais sin o folión de carros e sin a festa da empanada. Pois xa están todos os ingredientes listos para un bo día de troula. Boa música, boa comida e sobre todo moi boa compañía. Pablo, non sei ti, pero eu quedo.